Imos explicar algunhas cousiñas do que entra para o próximo exame das páxinas 5 ata o final de A Terra, Planeta en Movemento. Algunhas cousiñas que penso que non se entenderon ben, a ver se entenden mellor, vale? Primeiro é o punto 1.5, os movementos da Terra e os seus efectos. Os movementos da Terra, penso que todo o mundo se enterou xa, que son principalmente dous. O de rotación, que xira sobre si mesma, que tarda 24 horas en xirar sobre si mesma, ao redor dese eixe, vale? E que provoca o día e a noite. E logo, o outro movemento é o de traslación, que é ao redor do Sol, que tarda 365 días e pico en realizalo, e que, xunto coa inclinación do eixe da Terra, provoca as estacións. Pero se non estivera inclinado o eixe da Terra, este movemento de traslación non produciría as estacións tampouco, vale? O sea, que é as dúas cousas combinadas. Traslación e inclinación do eixe da Terra. Imos ver por qué. Si el eje de la Tierra no estuviera inclinado, todos los días tendrían la misma duración, 12 horas. Efectivamente, como vimos aí, se o eixe da Terra non estivera inclinado, todos os días durarían o mesmo. Pois non habería estacións, aínda que sí habería o de que, perdón, que torcinme, o de que, bueno, no que nos extremos da Terra habería frío e no centro calor, pero non habería estacións. Vamos ver por que os raios do Sol quentan máis nuns sitios que noutros, independentemente, isto xa pasando da inclinación ou non do eixe da Terra, vale? É porque a Terra ten forma esférica. Entón, aquí os raios dan máis de cheo e aquí dan máis de refilón. Agora, o que vou explicar non é necesario sabelo, vale? Non o vou preguntar tal cual, pero se o sabedes, mellor, é desas cousas que dá puntos extra, vale? Pero quen non o entenda é igual, que non se preocupe, vale? Hai dúas cousas, unha que nin sequera veñen nos apuntes. É o percorrido dos rayos do Sol pola atmósfera. Coidado con isto da distancia, que hai incluso profesores de xeografía e historia que se confunden, vale? Non é a distancia ao Sol. Vimos na clase que neste tema a distancia ao Sol non afecta a nada porque estamos tan lonxe do Sol que dá igual estar aquí de cerca que aquí de cerca, porque nin se nota. Poñíamos o exemplo de alguén chamándonos dende a Torre de Castroverde. Eu, dende a mesa do profesor, escoito o mesmiño que unha persoa que estea pegada á ventana, porque é tan lonxe a distancia a Torre de Castroverde que non se nota a diferencia. Aquí o mesmo, a distancia ao Sol non é. É a distancia que percorren os raios pola atmósfera. Por qué? Porque ao estar en contacto coa atmósfera van pasándolle a ese aire un pouquiño de calor e, polo tanto, os raios van perdendo calor. Canta máis distancia percorran polo aire, máis calor perden, pero polo espacio exterior non se perde calor, porque o espacio exterior non hai con que intercambiar, non hai nada, é a nada, e non se pode intercambiar calor coa nada. Eso é unha cousa moi avanzada que non hai que saber, vale? O que sí que xa é un pouquiño máis fácil de entender é que aquí os raios do Sol quentan unha superficie pequena e aquí se teñen que extender e quentar unha superficie máis grande. Polo tanto, aquí quentan menos porque se teñen que repartir. E aquí que están concentrados, pois quentan máis. E cantos máis os concentres, máis. Se pos unha lupa e concentras os rayos, sabemos que pode pender incluso o lume a un papel. Vale? Entón, eso intuitivamente o sabemos porque en xuño o Sol está máis alto e como cae máis recto, máis perpendicular, quenta máis. En decembro os rayos veñen máis oblicuos, máis de refilón, vale? E quentan menos. Eso sabemos todos, estamos na praia e o sol xa baixou, empeza a facer frío. Vale, entón, cando máis recto de o sol, canto o ángulo seña máis cerca dos 90 grados, máis quenta. E cando o ángulo dos raios coa Terra sexa máis agudo, menos quenta. Pero isto non son contidos importantes, vale? Que é o que sí que é importante? Bueno, entón, saber que por culpa desta inclinación, ou gracias á inclinación esta do eixe da Terra, hai veces que o Sol dá máis horas no hemisferio norte e menos horas no hemisferio sur. Cantas máis horas de Sol temos, pois máis quenta. E, polo tanto, aquí sería verán, vale, no hemisferio norte, e aquí sería inverno no hemisferio sur. Aquí sería inverno no hemisferio norte e verán no hemisferio sur. E isto sí que o podo preguntar. Truco do almendruco para saber se estamos no solsticio de verán para o hemisferio norte ou no solsticio de inverno para o hemisferio norte. Fixarnos nos polos.
Se aos polos, ao polo que lle dá máis a luz é o que está en verán, e ao que non lle dá a luz está en inverno. Isto non é por ser día ou noite, vale? A Terra xira, vai haber día, noite, pero aquí hai moitas horas de sol, e aquí hai pouquiñas horas de sol, vale? Aquí hai poucas horas de sol, aquí moitas horas de sol. Cantas máis horas de sol hai, é como se estivera prendida a calefacción máis tempo e, polo tanto, fai máis calor, vale? É verán. E se fai días cortos, o sea, se os días son cortos, é inverno, vale? Entón, iso é o que vos podo preguntar, vos podo poñer unha desas dúas imaxes e preguntarvos. Aquí, por exemplo, no hemisferio norte, que sería? Verán ou inverno? Mirade os polos para o truco do almendruco, vale? Onde está dando máis horas de sol? Se vos fixades, dá máis horas do sol no hemisferio norte, fixadevos no polo. No polo norte dá máis o sol, sí ou non? Vale, pois entón, nesta imaxe é verán no hemisferio norte, inverno no hemisferio sur. E aquí, que tal? Truco do almendruco, fixarse nos polos. Estamos en verán ou en inverno? Coidado con dicir inverno e xa está, porque é inverno no hemisferio norte e verán no hemisferio sur. Espero que se entenda así, vale? Ben, logo hai outra cousa que hai que saber, que son as franxas, as zonas climáticas da Terra, vale? As zonas cálidas, temperadas e frías. Para non liarnos, outro truco do almendruco é empezar polos polos, porque sabemos que os polos están fríos. Entón, empezamos mirando o polo norte e o polo sur e lle poñemos aí as zonas que frías, temperadas ou quentes. Frías. Zona fría e zona fría. Logo estaría a temperada e a temperada. E as cálidas coinciden as dúas no medio, por iso hai un só carteliño, porque en realidade é toda unha zona, xa que o Ecuador é unha liña que inventamos nós, vale? Todo isto é a zona cálida, que é máis ancha porque coinciden a do hemisferio norte e a do hemisferio sur, vale? Cálido, temperado, temperado, frío, frío. Se empezamos polos polos non nos liamos, vale? Ben, vamos ver o dos fusos horarios e para que narices valen os fusos horarios. Vale. Bueno, a hora vai variando, vale, neste sentido. Vai variando a hora porque é o sentido no que xira a Terra. A Terra vai xirando e vai variando a hora, vale. Isto non o tedes que saber, digo volo eu, pero cada grado, bueno, vedes aquí os grados de lonxitude, non? Aquí 4, 2, 0, 2, 4, 6, 8, 10, vale. Cada grado, é dicir, do 0 ao 1, varía a temperatura 4 minutos, vale? Cada grado 4 minutos. Entón, só é a mesma hora nesta liña en España, na mesma hora solar, vale? Se non houbera fusos horarios. Sería a mesma hora en cada unha destas liñas. E no resto serían horas diferentes. Entón, sería un auténtico follón, vale? Porque habería como 50 minutos de diferencia entre a hora que houbera aquí e a hora que houbera aquí, por exemplo, ou aquí. Vale? Porque se cada grado son 4 minutos, pois imaginade, de aquí a aquí, que hai 10 graus, 10 por 4 serían 40 minutos de diferencia entre este punto e este punto. Entón, para comerciar e para todo, como temos unhas comunicacións e uns transportes tan rápidos que podemos estar en un punto e outro, pois sería moi incómodo tener diferentes horas en España ou incluso en Galicia, vale? Aquí, por exemplo, pois se vería unhas rapazas, imaginade que estarían en Galicia, non? E para unha son as 12:01, para outras 12, para outra aínda falta un minuto para as 12, vale? En función de onde estean situadas. Sería un rollo, o sea, guiarse pola hora solar sería incómodo. Entón, para evitar iso, inventáronse os fusos horarios. É dicir, pois nos decidimos que toda a España, toda a España non, toda a península, toda a España que está na Península Ibérica e Baleares, ten a mesma hora. E, pois eso, todos os países intentan, mirade aquí China, por exemplo, que intenta que teña toda a China pois o mesmo fuso horario. Vale, entón son horas acordadas. A España lle correspondería este fuso horario. O que pasa que como nos convén estar con esta parte de Europa na mesma hora, pois entón acordamos esa hora, vale? Entón,
Hai países tan grandes como Estados Unidos que teñen 4 fusos horarios e hai outros que, aínda que non señan moi grandes, teñen territorios que están moito máis á esquerda ou moito máis á dereita. Por exemplo, no caso de España, ten as Illas Canarias aquí, que están noutro fuso horario, non porque estean máis abaixo, se estiveran máis abaixo, pero xusto debaixo da península, estaríamos na mesma hora. Pero como están máis á esquerda, vale, máis a cara ao oeste, é polo que están noutro fuso horario. E Galicia debería estar no mesmo fuso horario que Portugal. O que pasa que, como somos o mesmo país que España, pois intentamos coincidir agora con España. Entón, para que se inventaron os fusos horarios? Pois por comodidade, para que nos territorios que políticamente interesa teñan a mesma hora. E hai países que son tan grandes en sentido horizontal que necesitan varios fusos horarios, pero aínda así se intenta pois que as zonas coincidan. Vale, me preguntaban que pasaba nas zonas que están no cambio de hora. Pois o mesmiño que pasa en Galicia con Portugal. A xente que vive en Tui, pois terá que ter en conta ese cambio de hora, pois para quedar a tomar un café con xente do norte de Portugal. Vale, é un pouco incómodo, pero só é en determinadas horas, non é. E todo o mundo ten moi claro que en Portugal é unha hora menos e que en Canarias é unha hora menos. Entón, bueno, pois aforramos problemas, porque senón terías que saber para ir a un sitio se está na mesma lonxitude, se non está na mesma lonxitude, se vas para o norte, para o sur, para este, para o oeste, normalmente non controlamos iso, non? Vale. Logo hai outra cuestión que hai que saber, e son factores que afectan á temperatura. Un é a altitude. Segundo vamos subindo unha montaña, cada vez vai habendo máis frío. Vale? E non ten nada que ver con subir polo planeta para arriba, nin historias que hai xente que mestura cousas, non ten nada que ver. Dá igual que a montaña este no hemisferio norte, no hemisferio sur, cerca do mar, lonxe do mar. É igual, ti subes unha montaña, ou sen subir unha montaña, ti colles un globo aerostático e subes no globo, e segundo vas subindo, cada vez as capas de aire están máis frías. Vai baixando a temperatura. Normalmente 6 grados cada kilómetro, máis ou menos, vale? Está redondeado. Ese dato vou volo dar eu, non o hai que memorizar. E hai que saber facer problemas entendendo iso. Vale? Se a montaña mide 1 kilómetro, e vos pregunto que diferencia de temperatura haberá entre a base e a altura sen darvos máis datos, pois simplemente me dicides haberá 6 graus menos arriba. Se a montaña mide 2 kilómetros, pois 2 veces 6 grados, é dicir, 12 graus menos. Se a montaña mide 3 kilómetros, 3 veces 6 grados, é dicir, 18 graus menos, e así. Se ademais vos dou a temperatura na base, por exemplo, 20 graus, e a montaña mide 1 kilómetro, que temperatura haberá no cumio? Pois 20 menos 6 graus que baixa, a ver que fago a operación, 14 graus de temperatura haberá no cumio, se restei ben, vale? Que xa sabedes que non se me dá ben as matemáticas. Vale, se a montaña son 2 kilómetros, pois será a temperatura da base menos os 12 que baixa ao subir. Se a montaña é de 3 kilómetros, a temperatura da baixa é menos 18 que baixa ao subir. Vale, é así. Vos podría preguntar ao revés, non o vou facer, pero vos podería dicir a temperatura que hai no cumio e preguntar que temperatura hai na base, entón habería que sumar en vez de restar. Non o vou facer, vale? Iba a dicir outra cousa e fóiseme. A ver se me acorda logo e se non, volvo para atrás. Vou non parar un momento. Bueno, e como non é matemáticas, podedes facer as operacións como queirades, como se queredes contar cos dedos, como se queredes utilizar a calculadora, como se queredes ir a facer as contas da vella, en vez de multiplicar 6 por 3 kilómetros, collo e vou resto 6, outros 6 resto e outros 6 resto que me dea, como queirades. Se facedes as operacións e vos equivocades en algunha operación, se eu as teño no papel, podo valorar algo. Se só me poñedes o resultado, non podo valorar nada máis que o resultado, e se o resultado está mal, non podo valorar nada, vale? Vale, isto é unha das cousas que hai que saber. Non había que saber as razóns. Vimos en clase o tema das moléculas máis xuntas que non sei que. Non o hai que saber. Co que saibades que baixa a temperatura ao subir, chegamos, vale? Ben, e logo está o tema de que o mar, aquí esqueceda que isto seña unha montaña, vale? Daría igual que fora unha montaña, que unha praia, que o que sexa. O mar regula as temperaturas, vale? Entón, o mar vai collendo fresquiño no inverno, vai collendo no inverno fresquiño, vai collendo inverno fresquiño, e no verao, ese fresquiño que ten guardada a auga do inverno vaina soltando. Entón, a terra que se quenta máis rápido, está quente, e vai recibindo o fresquiño do mar, vale? En inverno o contrario.
No verán a auga foi acumulando calor, foi acumulando calor e vainos soltando no inverno. Co cal as zonas que están cerca da costa teñen unhas temperaturas máis suaves. O mar regula as temperaturas. Non ten nada que ver co tema da montaña. O da montaña de que vamos subindo e vai estando máis frío segue sendo o mesmo. Pero a cuestión é que se estamos na Coruña, as temperaturas sempre van ser máis suaves que en Lugo. Porque a Coruña ten o mar. Entón, a Coruña no inverno ten menos frío que Lugo e no verán ten menos calor que Lugo. En Lugo estás morrendo co calor, en verán, vas a Coruña e estás máis fresco. E ao revés, en inverno estás morrendo co frío en Lugo, vas a Coruña e tes menos frío. Sempre a auga regula as temperaturas. Por iso é menos frecuente que neve na costa, porque o mar suaviza esas temperaturas. De acordo?